A EIGA, a Asociación de Empresas de Inserción de Galicia, é unha entidade sen ánimo de lucro que agrupa empresas galegas de inserción laboral. As empresas de inserción laboral promoven a formación e a integración das persoas en risco de exclusión social a través dun traballo remunerado. O seu cometido é servir de plataforma para que estas persoas culminen un proceso formativo para entrar no mercado laboral, abrindo así unha dinámica positiva de crecemento persoal e de futuro. As empresas de inserción son estruturas productivas e unha ferramenta de inclusión social. A EIGA ofrece un asesoramento específico ás empresas de inserción e ás entidades promotoras. Ademais, ofrece difusión e comunicación sobre oportunidades de contratación pública, reserva de mercados, subvencións, licitacións, convocatorias de eventos e programas de prácticas. Gran parte do traballo da asociación consiste en organizar actividades de difusión, sensibilización e dinamización social como xornadas, cursos ou seminarios e a participación activa en estudos de investigación e traballo en rede. A EIGA é unha asociación empresarial representante da patronal, pero tamén é unha entidade sen ánimo de lucro declarada de utilidade pública polo importante labor que desenvolvemos na sociedade. Participamos activamente representando as empresas de inserción galegas e actuando como interlocutores entre estas e as redes. Formamos parte dos equipos de traballo para mellorar a legislación vixente e as demandas do noso sector. As empresas que forman parte de a EIGA comprenden diversos sectores laborais, todos eles necesarios para a evolución do noso tecido económico e co valor engadido de contribuir á sostenibilidade medioambiental de Galicia. Agora máis que nunca, a súa inserción laboral é unha necesidade prioritaria pola xustiza social e a igualdade de oportunidades.